E hoxe, en Clave Social, imos falar dun proxecto moi peculiar no que colabora unha colaboradora desta casa, compañera, neste caso no Concello de Culleredo, que é coordinadora de igualdade no área de cohesión social, no área municipal de cohesión social, na Concellería, aquí en Culleredo, pero que estes días está a ser protagonista porque protagonizou precisamente no Centro A Escada unhas xornadas moi especial na que o arte ten un papel esencial e no que colaboran tamén artistas do municipio. E Susana López Bogo, e imos saudar. Que tal, compañera? Moi bo día. Hola, bo día. Bueno, explícanos un pouquiño estas actividades da que nos falaban os compañeros de Ascada estes días, que ao alumnado, ademais, lle está chegando moito, lle está tocando a fibra sensible, non? Pois, supoño que te refires á aula de arte da Escada, que comezou sendo digamos unha actividade experimental en marzo, arredor do Día da Muller, decidimos facer unha xornada mesturando arte, igualdade e diversidade. Dado o éxito que tivo, e o ben que calou entre todas e entre todos as persoas que forman parte do Centro Ocupacional da Escada, pois entón, propuxeron e aí me brindei, estamos cada mércores pois experimentando con arte no propio Centro Ocupacional en dos grupos de todos os participantes da Escada, e entón pois levamos a cabo un proxecto dentro de que naceu, que se chama Olladas da Escada, pero bueno, as olladas eu creo que son como miradas diferentes a través da arte de cada persoa con diversidade funcional. E entón, agora, pois, vendo todos os beneficios, todo o que aporta a arte, que en realidade non solamente ás persoas con diversidade, senón é o que creo, non, que os beneficios que nos aporta a arte a cada persoa, pois posiblemente continuemos cara ao curso vindeiro, se non lo permiten e se todo vai ben. E non comentabas hai un momentiño, bueno, que no que participan, como se implica o alumnado? Pois a proposta non é tanto pensar vamos a realizar obras de arte con un resultado espectacular e de repente nos vamos a volver artistas e expoñer no museo, senón que a proposta é vamos a investigar e a descubrir que posibilidades temos cada quen para facer unha actividade artística, de expresión artística, pero facémolo neste caso partindo de outros artistas que xa existiron. Entón, comenzamos, como foi, o noso comenzo foi alrededor do 8 de marzo, comenzamos descubrindo artistas, neste caso, máis invisibilizadas porque eran mulleres, como Maruxa Mayo, como Frida Kahlo, como Kusama, Yayoi Kusama, e a partir de aí eleximos a unha, que neste caso foi Kusama, porque era máis descoñecida e como fai unha obra gráfica moi concreta a base de círculos e de puntos, pois eleximos o concepto do círculo e da línea para empezar a expresarnos. Entón, a partir de aí empezamos a descubrir outros autores e xa levamos 4 autores como poden ser, como Kusama, como Kandinsky, como Paul Klee, como Miró, e a partir desta arte, descubrindo a propia obra, descubrindo conceptos e símbolos que estes artistas empregaron na súa obra pictórica, pois facemos exercicios realmente que aparte de desenvolver a nivel cognitivo as nosas capacidades que a veces pois temos aí ocultas, de favorecer a grafomotricidade e a parte de que realmente hai unha aprendizaxe da técnica. Sen embargo, pola miña parte e da autora que ora vos comento que colabora tamén, para min o máis importante é o proceso, o que nos aporta a nivel emocional, a nivel casi terapéutico, non diría, o ben que o pasamos concentradas nesa realización, digamos, de exercicios que os expresamos cada persoa de diferente maneira. Entón, pois, pensemos que
hai persoas no centro ocupacional, que recordamos que é un centro no que asisten cada día persoas cunha discapacidade, e isto digo entre comillas porque bueno, cada un ten a súa capacidade, no? Pero digamos con diversidade funcional. Entón, estar nesa hora e media, non? Cada mércores expresándonos a nivel gráfico, a nivel pictórico, vemos que nos favorece a autoestima, que nos favorece a nivel creativo, a creatividade, que participamos entre todos, que é un momento de calma, que é un momento pues, que ademais con moitísima ilusión están desexando que chegue outro día, o seguinte mércores para continuar con outro tipo de, bueno, pues de traballiños, no, que facemos eso a nivel artístico. Entón, pues insisto en que o importante para nós é o proceso e non tanto o resultado. Aínda así, con todo o que fixemos, imos realizar unha exposición, no? Unha exposición con toda a dignidade que merece, o mércores que ven, que xa, bueno, o avanzo antes de que me preguntes, o mércores que ven, o mércores 17 de xuño, ás 12 do mediodía, especialmente para que tamén as familias, a xente amiga e de cada persona usuaria do centro ocupacional, pois tamén é un pouco por unha posta en valor, non? Tamén valoren e podan, digamos, admirar pois eso, precisamente as capacidades que ten cada quen. Falaba eu de que colaboraste e falabas tamén de artistas locais. Sí, neste caso, como empezamos, invitei a participar unha artista que ademais é amiga, que se chama Lucía Valeiras, que ten o seu taller aquí no Burgo. Lucía é pintora de profesión e de vocación. Ela, de maneira totalmente altruista e voluntaria, pois está asistindo cando pode, pois cada mércores comigo, entón, digamos que formamos ese equipo no que eu como pedagoga atendo máis, digamos, a ese desenvolvemento cognitivo, motriz, emocional, e ela tamén atende, pois eso, aporta a parte técnica, digamos, que sí que, digamos que mi mamá se cuida máis, pois tamén ese resultado pictórico, no? Dende logo, pois, además polo seu carácter e todo, pois tamén é unha alegría, eles, os rapaces e rapazas que asisten están encantados. E xa digo, tanto é así que empezamos un día, un mes, non? Por decir, bueno, pues a ver, este mes facemos este obradoiro de arte, continúa. As familias, algunhas cos que tuvemos ocasión de falar, están encantados porque o que intentaba dicir antes era que hai persoas que incluso non teñen comunicación verbal e, sin embargo, están trasladando ás súas familias pois momentos que experimentamos na aula de arte, no? E comunicando de alguna maneira pois cousas que vamos vendo, no? De algunha pintora, de algún pintor ou de algunha técnica. E isto quere decir que non que pois aí nese momento, non? Senón que o que aprenden, o que viven, o que experimentan, pois que tamén o levan a súa casa. E para nós eso, bueno, pois, para min é pois o obxectivo un obxectivo maravilloso que non estaba segura de que pudésemos chegar a eso, porque pensemos tamén que cada persoa é un mundo, cada persoa ten un nivel diferente, unha maneira diferente de expresarse, un potencial diferente, entón non está segura, no, de, bueno, pues de como vai a resultar, pero vamos, o que vemos é que é fantástico e que todo o mundo participa na aula encantado e encantada, que queren máis e, por suposto, sempre dende o respeto e dende a dignidade. Cada persoa dende a súa individualidade é protagonista da súa propia, digamos, creación a partir deso, dunhas pautas que se lle dan, e creemos que, bueno, que o resultado pois é totalmente exitoso.
Decía que para vos tamén, os que participades, o persoal, vamos a decir, docente, para ti en especial, que eres pedagoga de profesión, eu diría tamén de vocación, pero tamén de vocación eres artista, pintora. Tamén por eso se me tamén propuxen, porque a mellor pues, con outras disciplinas non me sinto tan cómoda, claro, porque en esta, polo menos, sinto o prazer tamén de desenvolvela, ¿no? Para min é totalmente gratificante. Ser artista pues, é un termo así que a veces pues, que ten tamén ese respeto, pero dende logo para min é un placer experimentar e participar xunto con eles, e teño que decir de verdad que sacan tamén o mellor de min como persoa. Isto vai como máis alá da profesión, máis alá da vocación, tanto pues eso, pedagóxica como artística, vai máis alá porque é unha satisfacción eso a nivel persoal e de valores e de comprensión e de empatía e de recoñecemento, porque a veces tamén tendemos no, a certos prexuicios a meter a todas as persoas pois a mellor a catalogadas dunha maneira ou dentro do descoñecemento. E realmente é tamén unha aprendizaxe, entón eu non podo máis que estar agradecida tamén a ter a sorte que a veces dentro do traballo non todo che guste, non todo é maravilloso, non? Porque, bueno, pues estamos nun momento tamén social complicado, sin embargo, pues isto para mí tamén é como unha terapia, nese sentido, pues teño unha sorte maravilloso poder compartir e poder estar no Centro Ocupacional da Escada. Teño tamén que decir que por parte do persoal da Escada todos son colaboracións e é un equipo maravilloso, dende a dirección hasta as educadoras e as auxiliares, e iso tamén pues favorece que o traballo se leve pois da mellor das maneiras. Voltamos a que me dabas unha primicia, aproveito, voltamos a insistir en esa exposición a que podeis sobre todo pues a contorna do alumnado, non? Sí. Está aberta porque ali no Centro Ocupacional que no Burgo, que nos escoite teña algún interese, por suposto que será ben recibido, especialmente pues, para as familias, amigas e personal do Concello. Bueno, en realidad estamos encantados. Si alguén quere ir, por suposto, que o Centro Ocupacional está aberto polas mañas con timbrar e asistir, e ese mércores se ten un momento, pues por suposto encantadísimos de mostrarlle unha selección de traballos de obras feitas por cada persoa do Centro Ocupacional, explicarlle tamén pues, os logros, ¿no? Porque sí que podemos decir que hubo unha evolución a todos os niveis, entón pues encantados de recibilos, claro que sí, a toda a xente que se queira chegar. Pois a Susana López Bogo, neste caso, bueno, artista, vamos a presentar neste caso artista, pero pedagoga tamén deste programa. Te agradecemos moito e ademais especialmente porque foi complicado técnicamente poder contactar hoxe. Hoxe tuvemos aquí a centralita no centro de servicios sociais onde estou ubicado agora mesmo, pois houve bastante xente e me imagino que foi por eso que non pudemos contactar. Pois eu o agradezo especialmente a insistencia, a paciencia vosa en agardar a nosa chamada, e o agradezo pues, un montón, especialmente a ti, compañera. Non podía ser de outra maneira, como non. Moitísimas gracias por estar hoxe en Clave Social, en Radio Culleredo, moito éxito co programa. Gracias a vos, moitísimas grazas, ata sempre. Un saúdo.